Ben, continuamos coa segunda sesión. Nesta vamos a falar, tedes que seguir dominando o vocabulario deste tema, concretamente os parámetros que son poboacionais e os parámetros que son mostrais. Entón, os parámetros poboacionais escríbense con letras gregas e os que se chaman estatísticos mostrais escríbense con letras mayúsculas bueno, con certas características distintas, xa veredes. Primeiro vamos a ver o que é cada cousa. Ben, estábamos falando que tiña a poboación e que tiña a mostra. Vamos a coller un folio para a ver, aparte teño o folio aquí de antes. Vamos a ver. Teño aquí o folio de antes. Acordades vos que vos decía que, bueno, eran 120 estudantes de segundo de bacharelato e aí os estaban, e despois escollía unha mostra de 30, vale. Ben, a mostra de 30 da que eu vou a ter datos, e con estes datos quero extrapolalos a toda a poboación, está claro, non? Ben, pois entonces, a verdadeira media da poboación, por exemplo, imaginadevos que eu estou, que me pregunto, unha das preguntas que poñía aí no exercicio era número de irmáns. Imaginados que estou traballando con número de irmáns, vale. Ben, bueno, pois, cales son os parámetros poboacionais? Os parámetros poboacionais son os que se corresponden á poboación e os parámetros, os estatísticos mostrais, son os que eu podo calcular coa mostra. Os mostrais son fáciles de calcular, pero os poboacionais poden ser imposibles, porque aquí teño unha poboación de 120 persoas, pero se a poboación é de 1 millón ou de 2 millóns de persoas, non vou a saber nunca o parámetro poboacional, vale? Entón, os parámetros, imaginadevos que en vez de haber estas 120 persoas, eu non estuvera escollendo os estudantes de segundo de bacharelato, sino que estuvera collendo o exemplo anterior, as mulleres galegas, 1 millón, maiores de idade, 1.200.000 mulleres maiores de idade, vale? E de aquí escollo 30, por sorteo, ou como sea, escollo 30. Vale, imaginadevos que estou con esta situación. E que lle pregunto a... bueno, aquí escribín número de irmáns, bueno, pois veña, o número de irmáns, o que pasa que neste caso da igual que sean mulleres que homes. Coas mulleres galegas estabas calculando a altura, veña, pois vamos poñer a altura. Vamos a ver, altura. Vale, estou estudando a altura das mulleres galegas. Aquí teño un universo de todas as mulleres galegas e aquí teño a miña mostra de 30 mulleres, vale? Ben, entonces, os parámetros poboacionais mu sería a verdadeira media das alturas das mulleres galegas. Evidentemente, mu é un valor imposible de coñecer, ideal. Por que digo imposible de coñecer? Porque a cada instante, como vos razonaba, ainda que sexa imperceptiblemente, varía esta mu. Se agora morreu unha muller moi baixiña, pois este mu subiu imperceptiblemente. Se agora morre unha muller moi alta, este mu baixou imperceptiblemente. A media das mulleres galegas é unha... o mu, esta letra grega, mu, é unha letra grega, o seu valor é imposible de coñecer. Entendedesme? Imposible. Ben, que é o que eu podo coñecer? Da miña mostra de 30 mulleres galegas, podo facerlle a media das súas alturas, o sea, sumar as 30 alturas e dividir entre 30, seguidesme, non? Vale, se eu sumo as 30 alturas e divido entre 30, eso chámase X barra. E é o media mostral. Esta chámase media e isto chámase media mostral. Vale, que lle pasa a media mostral? Que a media mostral vaime servir para intentar adiviñar os valores da media da poboación, da media poboacional. Pero metedevos na cabeza que a media poboacional é un valor imposible de conseguir. Solo vou a poder intentar estimalo a partir da media mostral. Vale. Despois teño sigma, que sería a desviación típica,
que, se vos acordades, sigma era un parámetro que o que falaba, o que estudaba era como se concentraban os valores ao redor da media. Si sigma era moi grande, quería decir que había moitas diferencias de altura, digamos que había mulleres moi baixas e mulleres moi altas en Galicia, non? Que ao final sacaba esta media, pero que, bueno, si sigma tiña un valor moi grande, quería decir iso. Si sigma tiña un valor moi pequeniño, quería decir que as alturas das mulleres galegas estaban moi concentradas, digamos, moi concentradas ao redor da media. Imaginadevos que a media das mulleres galegas é, eu que sei, un 68, vale? Imaginadevos que a media das mulleres galegas é un 68, bueno, pois un sigma moi grande, un sigma tipo 20, quere decir que hai mulleres moi baixas e mulleres moi altas, e que en xeral está a media. Un sigma moi pequeniño quere decir que as mulleres están todas ao redor desta altura. Vale, máis ou menos ese era o significado de sigma. Sigma era a desviación típica, pero moitas veces úsase sigma cuadrado, que é a varianza. Evidentemente, se me dan unha, eu fago a raíz cuadrada e eu teño a outra, vale? Pero a veces nos problemas de selectividade fastidiannos porque nos dan a varianza e teño que facerlle a raíz cuadrada para traballar coa desviación típica ou ao revés, vale? Vale, entonces acordadevos que había esta relación, desviación típica e varianza, unha é ao cuadrado da outra, de acordo? E, novamente, sigma e sigma cuadrado son valores ideais, imposibles de coñecer, E eu tamén vou a intentar estimalos con un estatístico mostral que se chama a cuasevarianza mostral. Bueno, a varianza estimaría coa cuasevarianza mostral, vale? Que a tedes aquí no... a cuasivarianza mostral. E como se calcula a cuasivarianza mostral? Bueno, non sei se vos acordabes de como se calculaba a varianza. Hai que coller cada valor, cada altura. A ver, as alturas podemos chamar xesu 1, xesu 2, xesu 3, hasta xesu 30, as alturas que eu teño, vale? Restarlle o valor da media mostral, que teño que ter calculado previamente, vale? E tedes que ir facendo así, bueno, elevar esta distancia ao cuadrado, vale? Mais o seguinte valor, restarlle a media mostral, elevado ao cuadrado. E así ilo facendo con cada un dos valores, cada un dos 30 valores, hai que restarlle a media mostral, e a esa de resta, que pode ser positiva ou negativa, claro, elevase ao cuadrado, que eso nos garante que ao final o resultado vai ser positivo sempre, vale? Sumo este mogollón de números positivos e atención, como é cuase varianza, réstase entre n menos 1. Isto garánteme unha aproximación mellor da que sería a verdadeira varianza poboacional. Entón, atención, non se divide entre n, senón entre n menos 1, de aí o de cuase varianza. O que sería varianza mostral sería dividido entre n, pero a cuase varianza mostral divide entre n menos 1. Isto que vos estou contando está aquí perfectamente escrito, vale? O que sería a media mostral, o resultado de sumar os n elementos dunha mostra e dividilo entre n, sumar os números e dividir entre n, ou a cuasivarianza mostral, que sería ir a cada valor restarlle ao x barra, a media mostral, elevar ao cuadrado, sumar e dividir entre n menos 1, vale? Vale, cual sería a desviación típica mostral? A raíz cuadrada da cuasivarianza mostral. E serviríame para estimalo, o sea, se eu non coñezo a desviación típica dunha poboación, tería que facer estas contas, e isto serviríame para estimar a desviación típica. Vale, hai unha última cousa. Se eu en vez de estar estudando alturas, estou estudando outra característica que, por exemplo, unha pregunta con resposta sí, non. Aí hai algo que se chama proporción mostral, que sería a proporción de sí. Se eu estou estudando, por exemplo, que preguntas había no... Aquí. Hai ordenador na túa casa? Ben, se a pregunta é hai ordenador, se collo a estas 1.200.000 mulleres e lles pregunto se teñen ordenador na casa, vai haber unhas que teñan e outras que non. Vai haber o que se chama unha proporción mostral P minúscula, que serían as que, por exemplo, as que teñen ordenador, se estou estudando proporción de ter ordenador. Vale, P minúscula sería a proporción de mulleres galegas que teñen un ordenador
na casa. Supoñamos que, pois, máis da metade, eu que sei, tampouco tantísimas, porque hai moitos tipos de mulleres galegas igual máis maiores que non teñen, pero bueno, igual poñede que un 60, ou igual un 70%, pois teñen un ordenador na casa, vale? Entón, imaginados que P é un 70%. Bueno, aquí, novamente, como en probabilidades, vamos a falar sempre en números entre 0 e 1, así que un 70% é 0,70, sería, vale? Vale, esta sería a P pequena. Pero, novamente, a P pequena é imposible, é un número imposible de calcular. O P minúsculo este sería un número imposible de calcular, ideal. Imposible, porque o que vos estaba dicindo, agora morre unha muller que non tiña ordenador, bueno, pois a P pequena sube un pouquiño. Se agora morre unha muller con ordenador, a P pequena baixa un pouquiño. A P pequena sempre é unha cantidade ideal. Todas estas cantidades son ideais, só están nun marco teórico, enténdese, non? E para estimar o valor de P pequena, eu collo unha amostra de 30 mulleres, evidentemente as miñas 30 mulleres sí que lles pregunto se teñen ou non teñen ordenador, e obteño o que lle vou a chamar unha P mayúscula con unha capucha encima. Esta chamalle sempre eu P capucha, ou tamén lle chaman P chapeu. Chapeu, porque sabedes que chapeu é un sombreiro, non? Bueno, pois P chapeu ou P capucha sería un P con un certo circunflexo encima, un P mayúsculo, e sería a proporción mostral, o sea, o número de mulleres que teñen con ordenador, neste caso, dividido entre 30, vale? Entonces, novamente, pois teño o meu P mayúscula e o meu P capucha e o meu P pequena. Para estimar o valor de P pequena, uso a P capucha. Que tal? Entendestes isto? Eu confío en que sí. Vale, entonces, sempre vou a ter unha media ideal, imposible de saber, unha desviación típica ou varianza, unha raíz cuadrada da outra, ideal, imposible de saber, ou no caso de que este preguntando outro tipo de preguntas que non sexan números, sino que sexan características da poboación, como si ten ordenador, ou si ten os ollos verdes, ou calquer pregunta que lle faga, pois unha proporción mostral, unha P pequena, vale? E, por outro lado, teño os estatísticos mostrais. Si a é cualitativa será X barra ou S capucha cuadrado, e se estou en proporción mostral, P capucha. A verdade é que isto queda bastante sucio así, non sei se facervos un cadro que se entenda mellor. Vale, poboación, vale, aquí teño a miña poboación, e a miña poboación, bueno, esta sería así cualitativo, cuantitativo. Si eu estou preguntando algo numérico, vale? Pregunta numérica. Entón, esta poboación ten mu, sigma e sigma cuadrado. Vale. A poboación, despois teño unha mostra. Unha mostra, evidentemente, moito máis pequeniña, de tamaño N, e aquí calculo a X barra, e a S capucha cuadrado ou a S capucha. S capucha sería a raíz cuadrada de S capucha cuadrado, vale? Este si é cuantitativo. E que pasa si é cualitativo? Si é cualitativo, se eu estou preguntando unha característica calquera, pois na poboación teño unha P pequena, P minúscula. E na miña mostra de tamaño N, teño unha P capucha, vale? Todo o mundo, se me escoitou, debería entender todos os números, todas as letras que están aquí postas. Que é X barra? O resultado de calcular a media da miña mostra. Que é S capucha cuadrado? O resultado de coller cada un dos números da miña mostra, restarlles a media, levar ao cuadrado, ir sumando e dividir entre n menos 1. Vale. Que é mu? Mu é a media da poboación.
unha cousa ideal que está lá e que é imposible de saberse canto vale. A veces na clase bromeo de que isto sabe Deus, só Deus sabe, o sea que ninguén o sabe, non? Só Deus sabe cal é a verdadeira mu, cal é a verdadeira media das alturas das mulleres galegas. É imposible de saberse, non hai quen o saiba, é imposible, vale? Sigma e sigma cuadrado, o sea, ten un rollo como divino. Estas son como cantidades divinas, imposibles de coñecer, vale? Se a poboación é moi grande, se a poboación é máis pequena, pódese coñecer, pero se a poboación é, a veces só hai poboacións infinitas, non? Ou incuantificables. Entón, estas son as cantidades esas divinas e estas son as cantidades humanas que calquera pode calcular cos seus numeriños, con a calculadora, calculades e sabedes a xedarra, que sería a media dunha mostra, ou a tal. E aquí o mismo, a P pequena e a P capucha. A P pequena sería a verdadeira proporción de, eu que sei, que podo preguntar calquer cousa, calquer pregunta que eu faga que teña unha resposta que non sexa un número, pode ser desde que cal é a túa cor de ollos, entón eu podo ver cal é a proporción de cor de ollos verde, a porcentaxe de poboación que ten cor de ollos verde. Novamente, a P pequena é imposible de saber, pero a P capucha sí é a proporción de cor de ollos verde dentro dunha poboación, o sea, unha tontería dividir os que teñen os ollos verdes dividido entre o número total da mostra que teño, non? P capucha é moi fácil de calcular e esta P pois volve a ser un valor divino que só me podo aproximar a él a partir da P capucha. Vale. Entón, agora, a partir de agora, tendo claro xa que significa parámetros poboacionais e estatísticos mostrais, porque estos chámanse parámetros poboacionais e estes chámanse estatísticos mostrais, vale? Parámetros poboacionais, estatísticos mostrais, vale? Tendo claro isto, eu agora teño que tratar, vou a avanzar e vou a ver hasta que punto isto me sirve para estimar aquelo. Pero o primeiro resultado, que son os resultados fundamentais e que son extraordinarios, e que eu creo que con este resultado vamos a acabar esta sesión e o traballamos na seguinte sesión. Este resultado é un resultado extraordinario para o que está. Tedes que recordar o que sabedes sobre a normal, a distribución normal. Acordadesvos da distribución normal? Coloquei na aula virtual a distribución normal que dan en selectividade, porque neste tema ides a usar constantemente a distribución normal. Aquí a tedes impresa, vale? Acordadesvos do que era a distribución normal? Vale. A distribución normal é unha distribución de valores, chamase unha normal 0,1. Normal 0,1 quere decir que é unha campa. Vou a escribir nun papel en blanco, vale? É unha campa, se esta é a normal 0,1, é unha campa que ten o máximo no 0 e que ten o punto de inflexión, como, bueno, a campa é perfectamente simétrica, idéntica antes do 0 que despois do 0, ten o punto de inflexión no 0 máis 1 e no 0 menos 1. Vale? En xeral, unha normal, coas que eu traballaba o ano pasado, mu sigma, tiñan, era unha campa perfectamente simétrica que tiñan o máximo no mu e as puntos de inflexión no mu máis sigma e mu menos sigma. Acordadesvos disto. Isto é unha distribución de valores. Se unha distribución calquera segue unha normal mu sigma, e vou a poñer esta miñoquiña, vale? Xe é unha distribución de valores que segue unha normal mu sigma. Entón, esa probabilidade de que un valor de xe estea por debaixo dun valor concreto é a área que hai debaixo da curva. Non sei se vos acordades disto. Vou a tratar de contárvolo de forma ordenada. Isto é tema do ano pasado, que se supón coñecido, pero que vou a tratar de contárvolo de forma ordenada, porque vai a ser fundamental no que vexamos a partir de agora. Ben, entón, imaxinémonos un caso moi concreto, pois que me dicen, por exemplo, que, eu que sei, que as alturas, vamos a ir ao noso exemplo famoso, as alturas das mulleres galegas, tal, vale, pois me dicen, as alturas
das mulleres galegas maiores de 18 anos, vale? Seguen unha normal, eu sempre poño aí unha miñoquiña, vale? Seguen unha normal de media, pois, dixen antes un 60, igual me pasei, pode ser un 60, vale, veña. Se unha normal de media un 60 e desviación típica 10. E diredes vos, pero non dixo Aldán que estes valores son divinos, ideais, imposibles de calcular? Claro, efectivamente, estou dicindo, supoñamos que isto que é mu, vale? Porque é da poboación, non é da mostra. E isto que é sigma son 160 e 10 respectivamente. Sei que non o son, abofé que non o son, non o dubidedes, non o son. E máis, ninguén sabe cal é a verdadeira mu e o verdadeiro sigma das mulleres galegas maiores de 18 anos, de acordo? Pero supoñamos que as mulleres galegas siguen unha distribución normal de media 160 centímetros e de desviación típica 10. Supoñamos iso. Que quería decir iso? Explico volo agora mesmo. Quería decir que sempre na curva normal, que é unha curva perfectamente simétrica, vale? Ten a área que hai aquí, a suma de toda a área, vale? 1. O valor 1, vale? Por lo tanto, a suma de media campa é 0,5, de acordo? Ben. Como antes vos dixen, aquí iría o 160, aquí iría o 170 e aquí iría o 150, verdad? A mesma distancia. Ben, entón agora, se isto é así, eu podo calcular cal é a probabilidade de que unha muller galega pois mida, eu que sei, entre, primeiro, menos de 165. A probabilidade de que unha muller galega mida menos de 165. Como se facía? Pois marcaba aquí o 165, que está aquí xusto no medio. Para que non quede tan exacto, vou a decir 167, vale, veña. Marcaría o 167, que está aí, 167, e a probabilidade de que unha muller galega mida menos de 167 é toda a área que hai aquí á esquerda no 167. Evidentemente, máis do 50%, porque a mitad das mulleres galegas miden menos de un 60 e a outra mitad miden máis de un 60. A media está en un 60, vale? Entonces, a probabilidade de que unha muller galega mida menos de 167 sería esta área de aquí, de acordo? Entón, como mido esa área? Bueno, pois a tabla que eu teño non é da normal 160-10, non. A tabla que eu teño é da normal 0,1. Pero eu podo tipificar a unha normal 0,1. Isto sabía de lo facer ben o ano pasado. E entón, eu realmente, esta área, se eu tipifico os valores, vou a normal 0,1, a normal 0,1 tamén ten área entre 0 e 1, pero ten o máximo no 0 e os puntos de inflexión no menos 1 e no 1, vale? Entonces, esa área é a mesma que a que hai no punto correspondente aquí, que estará aquí, máis ou menos, vale? E esta é a que vexo na tábua, vale? Como tipificaba o 167? Bueno, pues sempre para tipificar, collo o número, resto restolle a media, mu, e divido entre a desviación típica. No meu caso, para tipificar o 167, collo 167, restolle 160 e divido entre 10, non? Porque mu, sigma, vale? Entonces, quédame que 167 menos 160 son 7 entre 10, ou seja, 0,7. Non era moi difícil de darnos conta que o 167 nunha normal destas pasaba ao 0,7 nunha normal 0,1. Vale, entonces o interés de atopar aquí
no 0, esta área viña directamente nas tabuas, se vos acordades, vale? Collo a miña tabua e o valor este, 0,7, buscábase aquí. Bueno, podíase buscar con hasta 2 decimais. Podía ser 0,71, 0,72 ou así, vale? O 0,70 sería este, 0,70. 0,71 sería aquí, 0,72, etc. Vale? Entonces, si o valor 0,7 de Z, neste caso, estaría aquí, sería a área que hai á esquerda do 0,7 é 0,7580. Así que esta área mide 0,7580, que é a mesma que esta área, 0,7580. E desta maneira podo responder a cal é a probabilidade de que unha muller galega mida menos de 167 centímetros, vale? Escribiría así, a probabilidade. Isto sería, normalmente, esta variable a altura, sería x. E cando tipifico, isto na normal 0,1 chámase sempre, lle chamamos z, vale? Entón, a probabilidade de que x sexa menor que 167, o sea, que a altura das mulleres galegas sexa menor de 167, é igual, tipificando, a probabilidade de que unha normal 0,1 estea por debaixo de 0,7. E isto é igual, visto na táboa, a 0,7580. Vale, acordadevos que non só me podían preguntar isto, tamén me podía preguntar cal é a probabilidade de ser maior. Entón, a probabilidade de ser maior sería esta zona blanca, esta cola blanca que queda sen sombrear. E, evidentemente, esta blanca sería un menos esta cantidade. Da mesma maneira, tamén me poderían preguntar cal é a probabilidade de estar entre dúas franxas concretas. Por exemplo, nunha normal, calquera, cal é a probabilidade de estar entre un valor A e outro valor B, vale? E entonces, como se calculaba esa probabilidade? Sería esta área de aquí, esta área que teño aquí sombreada. Bueno, pois para calcular esa área sombreada, realmente o que facía sería coller esta, que a podo ver directamente, coloco aquí a B, non? Vale? Coller esta, que a podo ver directamente na táboa, e restarlle, coloco aquí o A, e restarlle esta que podo ver directamente na táboa. Se a toda esta área, que estaría o A, vale? Se a toda esta táboa lle resto esta, que estaría o B, se a esta área lle resto esta área, obteño esta área intermedia, vale? Queréis que o faga con un exemplo? Por exemplo, se me preguntan nas mulleres galegas estas de media 1,60, desviación típica 10, se me preguntan cal é a probabilidade de que unha muller en Galicia mida entre 163 e 171, sí? Bueno, pois entonces eu tería que coller o que veña na tabla no 171 e restarlle o que veña na tabla no 163. Para eso teño que tipificar a normal 0,1, o 171, tense que convertir nun valor por aquí, e no o 163 tamén o teño que tipificar a un valor na normal 0,1 por aquí. Entón, que valor? Bueno, pois hai que facer 171 menos, acordadevos, a media dividido entre a desviación típica, neste caso 1,1, vale? E aquí 163 tamén, 163 menos a media dividido entre a desviación típica, dá 0,3. Vale, e non tería máis que mirar na tabla o 1,1, 8643, esta área sería 0,8643 e esta área sería 0,03, perdón, 0,3, 0,6179. 0,6179. E polo tanto, a área esta intermedia sería esa resta, 0,6179
0,8643 menos 0,6179. Bueno, espero que esteades entendendo isto. E diredes, que fai Aldán contándome isto que é do ano pasado? Bueno, pois solo quero que o recordedes. Que recordedes e que saibades calcular probabilidades manexando esta tabliña. Acordádevos, estar á esquerda do 0, na normal 0,1, ten unha probabilidade de 0,5. Se me movo do 0 cara a dereita, 0,1, 0,2, 0,3, a probabilidade vai aumentando. Fixadevos que cando chego ao 3,62, no 3,62, xa a probabilidade é 0,9999, e a partir de aí, a probabilidade de estar á esquerda, o 3,62, xa casi igual a probabilidade de estar á esquerda. Mirade, a partir do 3,9 a probabilidade xa é 1, vale? Ben, entón, esta táboa hai que dominala ben. De feito, esta táboa é chave para este tema. Tens que estar con ela, manexala, vamos a dar moitas voltas a esta táboa, de acordo? Así que por eso creo que valeu a pena hoxe dedicar esta segunda sesión, aparte de a presentarvos os estatísticos mostrais onde os teño. Aparte de presentarvos os estatísticos mostrais, aparte de presentarvos os parámetros poboacionais, mu, sigma, sigma cuadrado e p, e presentar os estatísticos mostrais x barra, s capucha cuadrado, ou s capucha, ou p capucha, vale? Pois, ademais de presentarvos isto, que é moi importante que entendades, e se non o entendedes lede ou comentade no foro, pois, recordar como funcionaba as tábulas da normal 01, recordar con moito detalle como funcionan as tábuas da normal 01. E agora mesmo vamos a empezar a practicalo, porque resérvome para o próximo día un resultado extraordinario que vos vai a deixar impresionadísimas, impresionadísimos e realmente interesados e expectantes coas maravillas que nos vai a descubrir este tema. Un resultado que relaciona o x barra co misterioso mu imposible de saber grazas a unha distribución normal. Vémolo o próximo día. Veña, chao.